Programa ofrecido por... Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite. Saúdos desde Ribadumia, estudios centrais de Canal Rías Baixas, donde empezamos unha nova edición do programa Falemos. Analizaremos a política municipal do Concello de Boiro dende o punto de vista e co portavoz do Partido Popular neste Concello. Faremos, lóxicamente, estamos no 50% da legislatura e analizaremos todo o que nos dé de tempo con Fernando García, portavoz do Partido Popular no Concello de Boiro. Logo nos iremos a Pontevedra e estaremos co portavoz do PSOE, con Iván Puentes, o mismo, 50% de legislatura, 2 aniños por diante e 2 por detrás que nos quedan. Cal é o balance do Partido Socialista e cales son os proxectos que ten para esta ciudad capitalina, non só da provincia, sino tamén das Rías Baixas. E a semana que ven se abre unha das feiras bienales máis importantes aquí en Galicia, unha feira estratégica para o sector do metal, donde dende o día 17 hasta o día 19 estará no recinto feiral de ICEBI en Vigo máis de 200 expositores nacionales e internacionales expoñendo o milloriño do mundo neste sector. Pero non é que o conteo, senón que non o ten que contar o secretario xeral de ASIME e director xeral de Mintech, que é a feira tecnolóxica. Enrique Mallón, benvido, como estamos? Hola, moitas gracias, moi ben, moi ben. Facía xa uns veciños que non pasaba vostede por aquí. Bueno, entramos no primeiro, que é Mintech e en que consiste e a repercusión ou a importancia que conleva? Bueno, esta feira é a cuarta edición, é unha feira que ten como obxectivo principal aunar o que é a industria máis tradicional, esa industria ou sector do metal, cas novas tecnoloxías, esas tecnoloxías que nos permiten hoxe en día pois ser un dos sectores punteiros tanto en Galicia como en España, e ten o obxectivo pois de amosar esas capacidades técnicas de fabricación, de producción e eses avances, como digo, tecnolóxicos que nos fan ser punteiros, non? Ese é un dos obxectivos principais. Lóxicamente, un dos principales organizadores e, digamos que, artistas ou artífices de esta feira é a ASIME. A ASIME leva 45 anos, máis de 600 industrias. Defina un pouquiño esta e a importancia que ten e onde estamos Galicia se nos comparamos. Bueno, realmente as últimas novas do sector metal galego pasan por un incremento de emprego a finais do exercicio 2024,
un 3% en emprego, máis do 10% de facturación, e hoxe en día voltamos ao número de máis de 60.000 traballadores só en Galicia, directos. Estamos representando o 19% do Produto Interior Bruto de Galicia, e a nos gusta definirnos como a espiña dorsal de toda a industria de Galicia, non? Por qué? Pois porque as nosas empresas fabrican e traballan para industrias como automoción, como naval, industria aeroespacial, incluso fabricantes de equipos e maquinaria para a industria da alimentación ou da madeira, non? Por lo tanto, somos moi transversais, pero absolutamente estratégicos. A situación é boa, a do sector, pero sí é certo que temos algunhas eivas ou algúns retos que temos que intentar vencer nos próximos anos, como pode ser a escasez de persoal cualificado ou tamén unha escasez de chan industrial que levamos pois xa décadas con esta problemática. Logo entraremos nas necesidades que teñen estos sectores, pero que significa o polo ibérico? Explíquenos un pouquiño máis para os que non somos especialistas no sector. Pois a verdad que me gusta moito esa pregunta, porque o noso eslogan, non? A Feira Industrial e Tecnolóxica referente do polo ibérico. Para nós o polo ibérico é Iberia, é dicir, España e Portugal. Por que destacamos este calificativo ou destacamos este eslogan? Porque nas últimas, sobre todo na última década, o que antes parecía que era unha competencia bastante relevante entre Portugal e Galicia e o resto de España a nivel industrial e técnico, hoxe en día é absoluta colaboración e cooperación. As empresas galegas, as empresas portuguesas, as empresas españolas teñen claro que non competimos entre nós de xeito, digamos, destacado, senón, sobre todo, conformamos un territorio que nos consideramos idóneo para que os grandes compradores internacionais aposten por ele, é dicir, a un empresario pois de Estados Unidos ou unha empresa ou de Alemanha ou de Francia destinan ou queremos que destinen eses proxectos a un amplio territorio onde, como polo ibérico, podemos ofertar as nosas capacidades e garantir pois un bo éxito na culminación deses proxectos que cada vez son máis técnicos e máis complexos para poder levar a cabo, non? Por lo tanto, queremos que se una tanto España, Galicia con Portugal a nivel, sobre todo, de ofrecer pois esas capacidades ao mundo, non? Cando falamos de sectores, podemos poñer un exemplo do naval ou podemos poñer un exemplo dos enerxías renovables. Non só facemos os cascos dos muiños ou os cascos dos barcos, tamén poñemos a tecnoloxía, non? Eso vería a ser o que se chama Industria 4.0? Pois que é a Industria 4.0? Sí, para nós a Industria 4.0, que foi, digamos, tamén unha das marcas da última década, para nós hoxe en día incluso pode estar hasta superada, por aí xente que fala da 5.0, bueno, basicamente falamos das tecnoloxías máis avanzadas e, como ben dís, en Galicia facemos cousas tan singulares e tan destacadas como pode ser pezas para un avión, componentes para a industria de seguridade e defensa, facemos tamén barcos con alto valor engadido e, obviamente, os máis tradicionais, pois, automóviles ou turismos, non? E tamén estamos cada vez máis nas enerxías renovables, como pode ser o caso de eólica terrestre, pero tamén a mariña, onde somos un dos polos máis relevantes mundiais. Que estamos facendo fora, non aquí. Exactamente, estamos fabricando para fora, probablemente somos o primer polo a nivel mundial de fabricación e construción. É certo que aí é líder, sobre todo, a comarca de Ferrolterra, pero hai empresas do Salnés, empresas das Rías Baixas que están traballando pois para eses líderes que son, no caso de España, sobre todo, Navantia e Windar, non? Pero aí hai moita empresa, moita cadea de valor implicada, moita empresa galega, e nós o que defendemos dende a CIME e tamén dende Mindtech é que debemos estar cada vez máis diversificados. Creemos que é a proba realmente de que a diversificación é útil, pois é a situación da industria galega hoxe en día, onde hai a maior parte das empresas do sector metal e tecnoloxías asociadas están facturando pois unha porcentaxe para a industria da automoción, outra porcentaxe para a industria aeroespacial, para a seguridade e defensa ou enerxía, non, equipamentos para o mundo da enerxía. Por lo tanto, esa diversificación é unha garantía de éxito dende o noso punto de vista. Claro, e cando falamos cando cita que traballamos para empresas de fora e facemos componentes ou pezas importantes aquí, desenvolvemos eso,
ese tipo de tecnoloxía e de industria, estamos falando de que as defendemos para as primeiras potencias do mundo, non só para, digamos que o segundo ou terceiro, non? Sino que as primeiras empresas. Temos aquí delegacións de empresas suecas onde facemos moita maquinaria tecnolóxicamente importantísima, pero tamén cando falamos de componentes para os europeos falamos das primeiros fabricantes, non? Por exemplo, Airbus, non? Airbus, Boeing, por exemplo, unha das industrias que ten máis protagonismo en Mindtech na próxima edición vai ser a industria aeroespacial, tamén a industria de seguridade e defensa, a industria de eólica mariña. En todos eses casos, como ben dis, temos xa líderes mundiais aquí en Galicia, que obviamente non digamos, non vamos a decir que somos os mellores en todo, ni moito menos, porque non sería certo. Bueno, estamos aí. Pero sí é certo que temos xa proveedores de primeiro nivel certificados. Claro. Algo que, por exemplo, na industria aeroespacial sería impensable. Eu teño pois a honra de ser presidente do Consorcio Aeroespacial Galego tamén, e aí 12 anos non tiñamos prácticamente nada en Galicia, salvo dúas excepcións. E hoxe en día temos máis de 40 empresas que traballan para os grandes fabricantes, non? O que ven a amosar que esa diversificación é posible e que dá pois os seus frutos, non? Porque esas empresas, como pode ser o caso, por exemplo, de Delta Vigo ou industrias como Tun Eureka, aquí no Salnés, pues son industrias que realmente están traballando en todas estas actividades prácticamente que estou citando, non? Por lo tanto, apostamos pola diversificación, sen dúbida alguna, e Mindtech tamén é un foco, é un faro para esa diversificación que é interesante para todo o polo ibérico. Me parece importante que resalte que non só facemos componentes ou pezas, digamos que a medida, non? Sino que tamén somos un pouco de referencia para moitas das empresas, por exemplo, a aeroespacial que vostede acaba de citar, no sentido de que temos aquí unha especie de polo ou de centro de investigación de estas grandes multinacionales polas nosas condicións orográficas e pola nosa capacidade de aportar desde o punto de vista desde as universidades hasta os fabricantes, non? Así é, non? E despois, obviamente, hai que intentar fomentar pois as condicións necesarias para que a xente queira vir aquí a investir, queira vir aquí a traballar tamén, queira vir aquí a unha feira, porque, por exemplo, o caso de Mindtech non a organizamos para ver se sacamos unha rentabilidade económica, a rentabilidade para o territorio. Pois, por exemplo, por citar, hai delegacións de Exipto, delegacións de Qatar, de Emiratos Árabes Unidos, hai delegacións de Singapur, é dicir, son delegacións que se non existisen eventos como ese non iban a estar aquí, ou estarían en outro momento por outro motivo, non? Por lo tanto, creo que conformamos cos centros tecnolóxicos, universidades e, sobre todo, cos empresarios e empresarias que invisten e co persoal cualificado que está nesas empresas, pois somos atractivos, somos competitivos, pero, dende logo, hoxe en día, a competencia é tan feroz e tan dura que ese é o panorama que describimos hoxe. Eso para nada garante que dentro de un ano ou dous estemos na mesma situación, nin moitísimo menos. De feito, eu levo 25 anos no sector, prácticamente a primeira vez na historia que temos tanta capacidade productiva empregada, é dicir, que estamos a máis do 90% de capacidade, pero tamén é certo, porque non é ouro todo que brilla, tamén é certo que temos pois menos personas que hai unha década no sector e tamén menos empresas, pero sí, probablemente, máis sólidas, máis estables e, sen dúbida alguna, máis competitivas, porque aí están os números. Pero quero dicir que realmente competimos con distintos lugares do mundo, claro, onde, pois, por exemplo, é gratuito o chan industrial, o custe enerxético é 4 veces menos, obviamente salarios nin que decir, pero eso nos non imos a competir nunca, nin queremos facelo por salarios, eso está xa máis que vencido, pero sí temos outros apartados, como pode ser, por exemplo, a axilidade burocrática que sempre demandamos ás administracións públicas. Non é suficiente. Temos que ser moi áxiles, temos que dar solucións aos investimentos que queren chegar aquí, e para iso, obviamente, pois a burocracia é un enemigo perfecto, non? E dotar de conectividade e de servicios, non? Que papel xoga aquí e que papel está xogando ou incluso está chamado a xogar, porque Internet leva 25 anos, por decirlo de algún xeito, pero a IA, a inteligencia artificial, leva uns meses, todavía non sabe andar, non? Ou non sabemos andar con ela, non? Por lo menos a maioría. Que papel ven a xogar
no desenvolvemento de información de novas capacidades e de novos servicios. Bueno, pois igual que esas tecnoloxías 4.0, non? Cando chegaron foi unha revolución, ou a intentar destacar aquí algo novedoso e positivo para Galicia e para o polo ibérico, que é o interese dos directivos e dos empresarios por coñecer novas tecnoloxías que se poidan aplicar, non? Como é o caso da inteligencia artificial. De feito, unha das xornadas específicas que hai 10, creo, 11, nesta feira, hai, por exemplo, Seguridade e Defensa, Eólica Mariña, pero hai unha sobre inteligencia artificial especificamente con xente de máximo nivel mundial, non? Por qué? Porque cada vez, como ben pois comentas, interesa máis ás empresas e se realmente dominas, por exemplo, a inteligencia artificial, vas a ter unha ventaxa competitiva. Que sucede? Que tens que ser moi bo, aplicalo e investir máis que recursos económicos directos e tempo do teu equipo para intentar coñecer ben esas vantaxas, non? Pero si existen, si se están aplicando e nós tamén, pois como feira, queremos poñelas pois ao coñecemento de todos, vai a vir xente de fora de España para falar sobre estas vantaxes e intentar que as empresas do polo ibérico, Galicia, Portugal, España, se aproveiten delo. Agora entramos un poquinho máis en detalles e, lóxicamente, das actividades que vai haber dos eventos, do B2B, das conferencias ou do networking que vai haber dentro da feira, pero antes me gustaría que seguira expoñendo un pouquiño que non só fabricamos para Airbus componentes dos avións grandes de pasaxeiros, sino que isto nos sigue tamén como un polo de investigación para os novos operadores que son os drones, non? E os drones non só están para sacar fotos e vídeos, sino que tamén para usar na guerra. Sí. E en, digamos que, seguridade e defensa temos unha das empresas potentes do mercado que é Eurovesa, que naceu en Santiago, pero que se está en Valga, non? Sí, hombre. Por onde vai o mundo por aquí? Claro, nos aí estamos traballando nos últimos anos intensamente para intentar ampliar esa cadea de valor en seguridade e defensa e que haxa máis empresas galegas. Como ben dís, un dos líderes, dos poucos líderes que temos en Galicia, Eurovesa, aparte cunha proxección moi boa. Temos tamén a Navantia, que tamén é unha empresa moi emplatada en Galicia. E despois xa temos 4 ou 5 empresas que poden estar facturando un 25% da súa actividade en seguridade e defensa e que todas estas queremos que sexan tractoras de outras moitas que poden entrar. Isto non significa que haxa café para todos, que isto sea sinxelo, nin moito menos, ni moito menos. E é para especialistas. Exactamente, pero realmente se nós, dende a CIME, tamén esta feira Mainte que vai a abondar nelo, somos capaces de que traccionen estes líderes a toda a cadea de valor en Galicia ou en Portugal tamén, cos país co que estamos colaborando, pois poderemos ter moita máis actividade pois nesa seguridade, non? Seguridade e defensa que hoxe en día está fora de todo o debate. Lóxicamente haberá xente que lle guste máis o conflicto ou menos, dende logo a nos non nos gusta nada, pero sí a seguridade que todos queremos e ansiamos, non? E, polo tanto, hai que traballar para elo. Temos recursos. A mellor forma de evitar a inseguridade é estar seguros. Exactamente, non ter unha protección adecuada, e, dende logo, xa digo, a Unión Europea decide uno, polo tanto, non está en debate hoxe en día, si está en debate como chegamos a eses números, a esas industrias, a esas persoas que poidan traballar para proveer deses servicios, non? Polo tanto, nos creamos o grupo de SEC Defense, Security and Defense, un grupo destas empresas tractoras e de empresas que están traballando para intentar que Galicia teña tamén un peso relevante na industria de seguridade e defensa. Falenos un poquinho máis da feira. Digamos que, bueno, e de automoción, que non falamos nada, e que somos un dos grandes fabricantes de europeos, o cuarto, non? Sí, sen dúbida alguna, e Galicia, pois a cuarta comunidade tamén en España. Estamos falando de que en automoción temos máis de 20.000 traballadores directos, estamos falando dunha factoría como a de Stellantis, que é das máis competitivas ou a máis competitiva do grupo. E si é certo que estamos... E todo o que está alrededor. Claro, estamos nun momento de dúbidas, porque si é certo que o vehículo eléctrico non vai tan rápido, tan áxil como se pensaba. Hai grandes compañías europeas que investiron, e tamén que están en Galicia, que investiron para intentar acompasar eses investimentos ca en teoría a venda que se iba a producir destes vehículos eléctricos. Non estamos a ese ritmo, pero bueno, sí podemos decir que o 2024
cos datos que temos do informe do sector en Asime, pois podemos decir que medrou un 1% en emprego e un 1% en facturación. Básicamente o que fixo foi estabilidade en números. Hai xente que non lle gusta que digamos estabilidade respecto á industria da automoción, pero é a realidade. Outra cousa é que hai incertidume, pero eso tamén pasa en outras actividades. Non somos optimistas, imos a ter que sudar e pelexar moito, e sobre todo a Unión Europea e os países membros teñen que pensar o ritmo que lle queren meter o vehículo eléctrico e as exixencias, non? Que xa se ve que as estamos un pouco postergando. Claro. Sí, o 30 non é a fecha. Vai a ser que aplazar. Exactamente, non imos a chegar, non? E despois, bueno, está a chegada dos investidores chineses, que cada vez é maior, están chegando ao noso sector, e, bueno, pois ten as súas cousas boas e tamén ten algunha mala, non? Pero, bueno, probablemente a Unión Europea levamos xa varias décadas que non nos estamos decatando realmente da amenaza que pode supor pois outros investidores, pero, bueno, nos o que estamos sobre todo é que haxa actividade, que haxa investimentos, que haxa negocio, e, bueno, son os nosos gobernantes os que teñen que ver un pouco máis alá, non? E a nivel de centros de investigación tecnolóxica, por exemplo, na automoción sí temos moito, e no resto dos sectores tamén? Sí, estamos, por exemplo, na eólica mariña temos a uns grandes líderes como Navantia e Windar, que teñen os seus equipos. Hai proxectos da Xunta de Galicia para crear un polo de enerxías marinas en Ferrol. Na industria aeroespacial hai un polo moi relevante en Rozas, en Lugo, para non tripulados. Digo, en Lugo. Exactamente. E despois, bueno, despois hai outras actividades máis incipientes que aínda non teñen pois eses centros, pero, bueno, as universidades teñen pois unhas boas capacidades e, bueno, despois tamén facemos unha labor, creo que moi importante, as asociacións como Asime, pois difundindo as nosas capacidades polo mundo, traendo tamén investigadores a Galicia, investidores e colaboradores, non? Por iso estes eventos son moi interesantes tamén para eso, para poñer en común xente de moitos lugares, non? Fálenos da feira. Quen é o, bueno, primeiro descríbanos o perfil do visitante e do expositor para que, digamos que para que seleccionamos un pouco. Sí, pois digamos, para nosos titulares son cuarta edición de Mindtech, o obxectivo é máis de 10.000 visitantes, creo que vamos a conseguir, 215 expositores a día de hoxe, e país invitado ao México, que ven con máis de 40 empresas, moi relevantes, a maioría. Estará o embaixador de México en España tamén, na inauguración e acompañándonos os primeiros días, e o perfil do visitante é netamente profesional. Si é certo que hai unha porcentaxe que pode rondar o 7-8% de estudiantes dos últimos anos, claro, das titulacións que nos interesan. De feito, hai un foro sobre personas, que como nos gusta titulalo, para falar das oportunidades que hai para esta xente. Os expositores son empresas de fabricación de maquinaria, novas tecnoloxías aplicadas á industria, empresas de seguridade e defensa da industria aeroespacial. Realmente é unha feira netamente profesional, pero que tamén quere atraer a xuventude para que vexan realmente que se fai en Galicia, que se fai no Polo Ibérico e que traballen no noso sector, pois recéns titulados ou tamén xente que está en outras actividades. Claro, e falaba de estudiantes tamén de formadores, non? Tamén supoño que é un bo sitio, un bo foro e unha boa oportunidade para moitos dos profesores. Ponentes hai moitísimos, non? E ademais das mellores empresas e tamén do resto de fora, non? Dos internacionales. Temos máis da metade son de fora de España, temos ponentes tamén de Portugal, e despois, sobre todo, empresas, o que nos gusta é traer, sobre todo, empresas que poidan comprar no Polo Ibérico, non? Por lo tanto, aí teremos empresas como Airbus, como Boeing, como Indra, empresas como Navantia, é dicir, empresas que realmente son normalmente compradores dos produtos e servicios que fabricamos en Galicia e no Polo Ibérico. Logo habrá tamén o B2B, os que son as chamadas reunións físicas e virtuais, non? Sí, exactamente, vai haber, pois, de feito, vindo para que o mundo este conectado, digamos, non? Exactamente, estamos intentando cadrar todo, porque hai, pois, non quero facer augurios a ver se me vou a equivocar, pero, bueno, os números que temos de inscripción reais, bueno, fan pensar que isto pinta moi ben, o vaya sea así, que realmente os expositores se incrementen, queden satisfeitos, e os visitantes tamén, non? E se poidan facer contactos, reunións para o día de mañán, claro. Exactamente, eso vai a pasar, veñen delegacións de 15 países, non me equivoco ahora mismo, algunhas moi numerosas, como Emiratos Árabes, como o caso de Colombia, o caso de México, lóxicamente,
E, bueno, despois en expositores, pois Portugal ten, pois eu creo que ao redor do 35% dos stands, non? Bueno. Que é algo moi interesante tamén. Moi interesante. Horario de 10 a 6 da tarde? De 10 a 6 da tarde, martes, mércores e xoves. A semana que ven. Exactamente. 17, 18, 19. 19. Animamos a que se vaya tamén ca filosofía de pasar un bo rato, que a nosa venta tamén da feira son experiencias realmente de traballar, pero tamén nun ambiente agradable. Hai eventos de networking, hai cenas, hai xantares tamén para poder pois debatir e que o ambiente realmente sexa o que enganche o público. Traballo, pero tamén un pouquinho. Bueno, Galicia é capital do mundo, non? Capital do mundo eses 3 días. Por eso digo, non só Vigo, sino isto é Vigo, capital do mundo. A verdad que é un orgullo ver como, por exemplo, pues veñen xente desde Singapur, desde Argentina, desde Colombia, México, Marrocos, é dicir que, bueno, ver cando empezas a ver a lista desde Suecia, un bo número tamén de compradores, bueno, realmente que te enche de orgullo ver que, a lo menos, aportas pois esa parte do traballo diario en que aquí veña xente a ver empresas, a visitar empresas, algunhas saen da feira a ver en instalacións fabriles tamén fora. Os contactos claro, ou acuerdos ou preacuerdos ou... Creemos que vai a ser moi bo. Bueno, e agora sí que lle deixo tempo para reivindicacións. Dende vostede decía que, lóxicamente, as administracións, tanto a Xunta como o Goberno de España, como a Unión Europea, deben de facilitar máis, digamos que o trámite burocrático e as condicións para investimento aquí, non? O sea, isto de que produzcan que nos aquí diseñamos pero que se fabrique en outro lado, eso estáse acabando, non? Nos considerámonos, eu mesmo en concreto, pois unha persoa que intento ser rigurosa cas reivindicacións, cas propostas. Sabemos que as cousas no mundo empresarial e industrial son difíciles, porque estamos competindo con todo o mundo, pero temos que decir as cousas claras para intentar axudar os nosos gobernantes a que tomen as decisións máis axeitadas, igual que facemos nos no seo das empresas. Por que digo isto? Porque se ben digo, por exemplo, que hai que mellorar na axilidade burocrática, hai que mellorar, hai moitísimo todavía camiño por percorrer, sen dúbida alguna, hai que mellorar no suministro enerxético, por eso apostamos polas enerxías renovables, apostamos pola eólica mariña que se compadeza ca industria tan querida e tan proveitosa como é a pesqueira. Nos só defendemos eólica mariña con pesca, é dicir, coa compatibilidade que creemos nela, pero despois tamén hai outras cosas positivas. Por exemplo, rachamos unha lanza a favor das administracións públicas en formación profesional. Mellorouse moito nos últimos anos. As administracións públicas asumiron que realmente había un problema de adecuar a oferta formativa cas necesidades das empresas. Temos máis formación dual, temos financiación pública para facer as microcredenciais que impulsou a Xunta de Galicia con moito éxito, formacións de ata 60 horas para incorporar xente de xeito rápido. Agora temos a necesidade de incorporar xente de fora da Unión Europea. Estamos traballando con Colombia, con Perú, con Chile, cos mellores, con xente que realmente ten cualificación que nós non temos, que non temos persoas que teñen esa cualificación. Aí tamén lle pedimos ao Goberno de España, que está ahora con novo reglamento de estranxeiría, que nos facilite que as subdelegacións de goberno cas que falamos... Que se poidan contratar. Claro, diariamente que se permita vir, hai que mellorar o catálogo das ocupacións de difícil cobertura, desas donde non hai galegos que poidan cubrir, que non hai, ou tamén vou a ser sincero, ou que non se queira, porque si hai algún paro por aí ou desemprego que é absolutamente discutible, non? Non se entende. Discutible ou que non se acepta, non? Despois temos tamén unha situación, que son números, non creo que sexa rebatible, que é o absentismo laboral, non? Temos un absentismo laboral gravísimo, gravísimo. Decir, obviamente non debe ir a traballar quen este mal, eso é obvio, eso faltaría, non? Nadie pretende iso. Pero sí que tamén estamos absolutamente seguros que hai unha porcentaxe de persoas que non queren ir a traballar porque non queren, basicamente, non porque non poida, non? Ou porque non lle sea rentable, porque o sistema lle permite a pillería, non? Exactamente, entón creemos que aí hai que ser mínimamente rigurosos. Para as empresas que teñen moito coste. Claro, e o goberno que tamén se... Iso é unha goteira que se perde. O Estado tamén se afecta, non? Entón creo que aí hai que ser rigurosos, que vaya a traballar, e que non vaya a traballar, que non poida, obviamente, só faltaría, pero sí sabemos con total certeza
que hai situacións que non son reais e, polo tanto, hai que ser tamén rigurosos con eso, porque o que era hai un 5% de asentismo hai nada, hoxe en día estamos en niveis do 10 ou do 15 ou do 20 en algunha empresa, o cal non é asumible, non? Ao final todos nos conocemos, somos veciños e, bueno, as cousas non son tan complexas de adiviñar, polo tanto, aí temos que facer un traballo, estamos facendo, polo tanto, quedan moitos retos e imos a intentar acadalos, non? Partindo desa satisfacción da situación actual do sector, pero que tamén non nos engañemos, en algunhas actividades temos sectores ou actividades máis sólidas, pero tamén con menor volumen que tiñamos hai anos, non? Pero, bueno, sí estamos satisfeitos. Como lles afectan, digamos que as propostas que todavía están no aire, pero as propostas de aranceles, por exemplo, metidas por Trump nos últimas semanas, a ver canto cambia ou canto duran, pero a nos afectanos as decisións nas últimas semanas, a ver canto cambia ou canto duran, pero a nos afectanos as decisións da administración Trump directamente. Estamos nun 4% de exportacións, non é o destino principal, aínda que o cuarto, se non me equivoco, noso, xa Estados Unidos medrando ano tras ano, pero estamos falando de 220 millóns de euros, non é o preferente. De feito, por exemplo, Turquía irrumpeu agora como segundo destino das nosas exportacións, algo sorprendente, pero sí afecta moito de xeito indirecto, porque nos enviamos moitos produtos, bens de equipos, servicios para Alemanha, Francia ou Reino Unido, que rematan finalmente no mercado estadounidense, non? Por lo tanto, se hai aranceis, eles van a vender menos e nos imos venderlle menos pois a Francia, Alemanha ou Reino Unido. Por lo tanto, teñen afectación, sen dúbida alguna. Eu son dos que quero ser relativamente optimista, porque considero que realmente se van a reducir esas porcentaxes que decidiu xa pois a administración Trump. É malo para os dous lados. Exactamente. Nos creemos que tan malo para Estados Unidos como para nós, que a Unión Europea ten que ser un aliado de Estados Unidos e Estados Unidos da Unión Europea, porque senón o espacio de Estados Unidos o vai ocupar probablemente outro mercado, non? Por lo tanto, penso que un momento que está prexudicando, sen dúbida algunha, o comercio internacional e o sector metal galego. Non podemos esquecer que do total de exportacións galegas, de todo as exportacións de Galicia, o 40% son do sector metal, non? Por lo tanto, sí nos afecta, pero queremos ser relativamente optimistas e agardar que haxa acordos e melloras, non, neses números. Cales son esos retos que vostede falaba antes que ten o sector, así como para ir un pouquiño rematando? Bueno, pois eu diría, pois o principal hoxe en día é atopar un número de persoas cualificadas, xa non digo os que se precisan, falamos de incluso uns 5.000 en toda Galicia, non imos a cadalos a curto prazo, pero sí se nos facemos... falamos de formacións ou de, digamos que de formacións ou de titulacións máis ou menos tecnolóxicas, ingenierías, arquitectura, telecos, robótica... E tamén de persoal operario de fabricación e producción, nas dúas líneas. Bueno, sí, claro, porque as grandes teñen falta desto, sen dúbida. Da FP básica incluso. Exactamente, entón, aí realmente nos facemos autocrítica, nos creemos que no sector metal galego non expuxemos correctamente en que consiste hoxe en día. Todavía hai xente que aínda pensa que hai pois realmente que estar pois continuamente cheo de aceite ou de grasa nun andamio cun risco tal, e iso pasou a historia. Eso eran parte das actividades hoxe en día. Nos facemos, xa digo, avións, barcos, vehículos militares, componentes aeroespaciais, e facemos outras cousas tamén. A robótica, non? Exactamente, non? Por lo tanto, é un sector moi atractivo, para as próximas décadas creo que con moita estabilidade. Invitamos a xente xoven a incorporarse ao noso sector. Despois temos un problema, obviamente, en Europa e en España, de natalidade que perxudica o número de persoas, o reto da axilidade burocrática, e tamén hai outro reto que é o de atraer investimentos, non? Dende logo, hai que mellorar esa situación, hai que intentar que os investidores internacionais cheguen a Galicia, aposten, por lo tanto, hai que facilitar, hai que impulsar enerxías renovables, hai que mellorar os datos de asentismo, e hai que intentar aportar chan industrial a precio competitivo, se queremos recibir investimentos, senón serán outros países os que reciban. Parece unha utopía que haxa empresas que non se poden instalar aquí por falta de enerxía, non? Pues por algo así. Señor Mallón, chegamos ao final do camiño, pero ten a última intervención, un minuto para decir o que vostede queira ou para invitar a audiencia a que a audiencia especializada ou profesionalmente relacionada con metal, para que vayamos a Mintech. Bueno, pois eu diría, hai que ir á Feira Mainte, cuarta edición, en Vigo, martes, mércores e xoves. Estou absolutamente seguro que todo o mundo vai a ver colmadas as súas expectativas.
porque van a estar os grandes compradores nacionais e internacionais, empresas locais tamén cas que se poden establecer sinerxias. Temos, eu vou a decir xa agora, pois o triple de inscricións que na mellor edición, polo tanto, creo que cun poquinho de sorte vai a ser pois un fervideiro de intencións, de contratos, de negociacións, tamén de coñecer as novidades máis importantes do sector industrial e tecnolóxico. Que sea un éxito todo para a feira, para Mindtech, para o sector, que será todo bo para Galicia, incluso para o polo, para o polo ibérico. Foi un placer contar con vostede, señor Ballón, hasta unha vindeira ocasión, moitísimos éxitos, tanto na feira como no resto do sector. Moi ben, pues moitas gracias a vos. Nos vamos a publicidade, amando os patrocinadores, volvemos, recibimos a Iván Puentes e analizamos a situación política e a xestión desta legislatura no Concello de Pontevedra, capital das Rías Baixas. Non o perdan, hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Pues de novo estamos con todos vostedes e, como lles decía, nos vamos a ocupar da política municipal de Pontevedra e para eso lle damos a boa noite e a benvida a Iván Puentes como portavoz do Partido Socialista no Concello de Pontevedra. Benvido, señor Puentes, como estamos? Que tal? Moi boa noite. Bueno, empezamos e me gustaría empezar porque xa estamos nos 2 aniños da legislatura, nos quedan outros 2 hasta o 27. Si ten que facer un balance da xestión, así un pouco para que nos quede ao resto da audiencia, pero que tamén nos entendan os de Noia ou os de Ribeira de como é esta xestión dende o punto de vista de un socio colaborador do goberno de Lores. Bueno, socio non, nos non temos nin acordo de goberno, nin acordo de gobernabilidade, non? É certo que os cidadáns, cando hai eleccións, votan, deciden onde nos poñen a cada quen. Neste caso, pois, decidiron que o Partido Popular non tivese maioría absoluta e, por tanto, pois, igual que aconteceu nos últimos 25 anos, o Partido Popular non poda gobernar Pontevedra e Rafa Domínguez non sexa alcalde de Pontevedra, e a partir de aí, pois, a maioría que se suma, como se suma en todas partes, é unha maioría progresista, que neste caso
caso suman o BNG e o Partido Socialista, non? Eu creo que se perdeu unha oportunidade de ouro despois das eleccións municipais para formar unha coalición de goberno, unha coalición na que, bueno, pois houvese un reequilibrio de forzas despois dunhas eleccións nas que o BNG retrocedeu en votos e en concelleiros, perdeu 2 concelleiros, o Partido Socialista incrementou a súa representación e, por tanto, bueno, nós o único que pedíamos daquela era poder poñernos de acordo en unha serie de proxectos a desenvolver na cidade para os próximos anos, non? Nos falábamos de ter un plan xeral de ordenación municipal que nos permitise axilizar as licencias e todos os trámites urbanísticos no concello, ademais de xerar chan industrial para poder asentar empresas, xerar emprego, que a cidade, ademais dunha vocación residencial, tivese tamén unha vocación de emprendemento, unha vocación de xerar oportunidades de traballo para os veciños e veciñas que vivimos ali, que, por tanto, puidese medrar como capital de provincia que é. Falábamos dun problema de vivenda e de que o Concello tomase iniciativa tamén en materia de vivenda para solucionar os problemas que especialmente a xente moza, pero xa non só teñen para acceder a unha vivenda a prezo asequible na cidade de Pontevedra. Ou falábamos, por exemplo, de reverdecer a cidade, non? De que unha vez que se completou máis ou menos todo o proceso de humanización da trama urbana da cidade, puidésemos incorporar o río Lérez, incorporar o río dos Gafos, incorporar todos os espacios naturais que ten Pontevedra ao seu redor, incluso no seu interior, e que non teñen outras cidades, e que, primeiro, unha oportunidade de maior calidade de vida para os veciños e veciñas, e, en segundo lugar, tamén un reclamo turístico para, bueno, pues para a xente que nos quera visitar, e tamén con eso xerar máis actividade e máis emprego. Bueno, diversas cuestións que, bueno, pues que non foron atendidas polo BNG, que eran todo liñas vermellas, e, por tanto, bueno, pues nos decidimos que daquela, desde logo, nos non íbamos a entrar nun goberno simplemente para votar a favor de todo o que propuxese o BNG e todo o que e de facer realidade simplemente o programa electoral do BNG. Por tanto, en coherencia, decidimos quedarnos fora do goberno e facer oposición, non? Que o que os cidadáns decidiron que fixéramos con eses 5 concelleiros que temos. Claro, unha vez que estamos na oposición, hai dúas formas de facer oposición, non? Pódese facer o que fai o Partido Popular, que é simplemente votar a todo que non, intentar que nas próximas eleccións pois arañar uns cuantos votos máis dos que teñen agora e intentar, que eu creo que non o vai conseguir, e, en fin, as enquisas son tozudas e tras enquisas se demostra que non lle está dando resultado, pero intentar chegar á alcaldía cabreando a cidadanía, é dicir, impedindo que o goberno goberne, e, por tanto, como a cidadanía está enfadada, a ver se me votan a min, teño sorte e son alcalde, non? Ou se pode facer unha oposición como a que eu creo que fai o PSOE, que é unha oposición responsable, asumir que somos partidos políticos diferentes, que temos proxectos diferentes, pero que o BNG necesita dos 5 votos do PSOE para poder sacar adiante as cousas. E, por tanto, ante cada cousa que queran aprobar, cada orzamento, cada modificación de crédito, cada cuestión que vai ao pleno, si queren contar cos 5 votos do Partido Socialista, hai que sentarse, hai que falar, hai que dialogar e hai que chegar a acordos. E haberá que facer, obviamente, que para eso son goberno, as cuestións que o BNG quere facer e quere poñer en riba da mesa, pero tamén aquelas cuestións que están no programa electoral do Partido Socialista e para as que a cidadanía nos deu os seus votos, non? E con esa oposición responsable co que estamos gobernando, non? Por tanto, como está Pontevedra 2 anos despois? Bueno, eu creo que podería estar mellor do que está neste momento, pero bueno, creo que con ese reparto de cromos que os cidadáns fixeron nas últimas eleccións, nos estamos facendo o que creo que a cidadanía espera de nós, non? Que fagamos a cidade gobernable, que saquemos adiante proxectos que o BNG non quere, que son do Partido Socialista, pero que necesita incorporar eses acordos para poder sacar os que el quere sacar, e ao mesmo tempo, bueno, pues que se resolvan os problemas dos veciños e veciñas no día a día, non? Ahora, se eu dicía hai 2 anos nas eleccións municipais que o goberno municipal, despois de 25 anos dunha xestión que non descubro nada novo, se digo que, bueno, pues que gozou do favor da cidadanía nas urnas, e é evidente que é así, non? Miguel Ángel Fernández Dores leva 25 anos sendo alcalde de Pontevedra. Pero con axudas. Evidentemente, con sempre, axudas, sí, o Partido Socialista, uno goberno, unha oposición, sempre, claro que sí. Pero, e ademais moi satisfeitos, porque moitos dos progresos da cidade destes 25 anos levan o selo do Partido Socialista, non? Pero que era un alcalde e era un goberno que estaba xa falto dun certo refresco, falto de darlle un pulo novo, un impulso novo á cidade, eu creo que iso se ten acrecentado, non? Eu, desde logo, nestes 2 anos non coñezo un só proxecto novo na cidade que non sexan aqueles
que afortunadamente para Pontevedra herdou o actual goberno das áreas que gobernaba o Partido Socialista no mandato anterior. Si falamos do Río dos Gafos, falamos da parcela dos circos en Mollabao, do antigo campo de fútbol de Ponte Sampaio, se falamos do mercado municipal, da Vía Verde, falemos prácticamente do que falemos, da pasarela en 12 de novembro, da nova pasarela do tren que se vai facer agora, son todo proxectos que foron xestionados polo Partido Socialista no mandato anterior e que se están financiando grazas aos fondos europeos que o Partido Socialista negociou no anterior mandato e se están aplicando agora, non? Entón, non hai ideas máis aló de humanizar e de peatonalizar. Iso é o que Pontevedra necesitaba resolver hai 2 anos, que creo que, bueno, pues non resolveu de todo. É certo que hoxe temos máis forza e temos máis capacidade de impoñerlle ao BNG esas cousas que non quere facer na cidade, pero todavía nos fai falta máis forza para conseguir que de verdade a cidade teña ese refresco que necesita e ese camiño, non esa volta hacia atrás que pretende o Partido Popular, sino ese camiño hacia adiante, hacia unha cidade que, por suposto, sexa agradable para vivir, pero que tamén traballe en materia de economía, de emprego, de vivenda, de medio ambiente, de loita contra o cambio climático, que é o que quere o Partido Socialista e que espero, e é o traballo que nos queda durante os próximos 2 anos, espero que podamos conseguir nas próximas eleccións municipais. Na anterior entrevista que pasou vostede por aquí, fai un ano e algo, en números redondos era bastante crítico, lóxicamente, que a postura de o señor Lores, porque non quería negociar, non lle gustaba negociar. Se hoxe tovera que decidir unha estimación nos proxectos que vostede levou na súa campaña e nos proxectos feitos ou que están en marcha, un porcentaxe, a mitad, máis da mitad, dos que están en marcha estes 2 anos, eu creo que son do Partido Socialista pois o 90%. É dicir, que eu reto a calquera que me diga algo que estea en obras neste momento na cidade que non xurda das áreas do Partido Socialista. Entón, está contento? Non hai. Estou contento con que a xestión que nos fixemos os 4 anos anteriores hoxe está fructificando. Por exemplo, vou poñer un exemplo. No primeiro ano nos non fomos quen de poder pactar o orzamento municipal porque o BNG seguía na mesma postura. Ou nos votades ao 100% do que nos propoñemos sin aceptar nada do que vos propoñedes, ou non sacamos adiante o orzamento. Pois nos dixe, bueno, pues nos así non podemos negociar, vamos a votar en contra. Este ano, bueno, creo que tamén a xente hai que deixarlle tempo ás veces, non, para que asuma a posición na que está. Este ano a postura foi totalmente diferente, non? Estiveron abertos a falar, a negociar e a dialogar, non? E, por tanto, o Partido Socialista, en coherencia, volveu poñer en riba da mesa o que hai un ano lles pedíamos, por certo, 100% aceptado todo, e foi posible negociar este ano o orzamento, non? Non só as cousas que decía antes, é que, por exemplo, hoxe os centros educativos de Pontevedra teñen duplicado o seu orzamento para mantemento gracias a que o Partido Socialista pediu pasar de 200 a 400.000 euros os cartos anuais para o mantemento de colexios públicos. Os camiños e a infraestructura no rural, fundamentalmente camiños, saneamento e demais, hoxe teñen incrementada a súa partida porque o Partido Socialista exixiu isto para poder aprobar os orzamentos municipais. Claro, esta é a política. Eu pido que se me diga, bueno, voulle decir sí, había un proxecto, en fin, medio compartido, pero que sí xurdiu dunha área do BNG, que eran os pabillóns polideportivos da Parda, que están sin empezar aínda, pero que parece que está o acordo asinado coa Xunta de Galicia para poder facelo. Fora diso, eu reto a calquera que nos estea vendo que nos diga unha soa obra que estea en marcha neste momento na cidade que non dependa dunha concellería que o Partido Socialista xestionaba no anterior mandato municipal, porque non hai ninguna. Isto lle dará un pouquiño, que lectura fai entonces con esta situación, con este análisis da política, a sondaxe publicada por a Voz de Galicia fai unha semana, fai uns días, sobre que se daría o mismo resultado que se dou no ano 23. É dicir, maioría... Bueno, mira, eu estou moi contento con esa enquisa de sondaxe. Sí, claro, desde o punto de vista do pero digo porque as enquisas hai que velas en perspectiva habitualmente, non? Entón, temos que saber o que sondaxe dicía hai un ano, hai 2 anos, e o que dicía no mesmo momento no que estamos agora do mandato anterior, non? As enquisas de sondaxe son bastante precisas, son enquisas que teñen unha boa calidade e que orientan bastante ben o fotos, pero resultados, claro, pero son fotos do momento, efectivamente, o momento exacto no que estamos. Si nos collemos, dame igual, a última enquisa de sondaxe antes das eleccións municipais, ou a enquisa que se fixo a mitad do mandato anterior, o Partido Socialista hoxe está na maior estimación de voto
depende se collemos a do ano pasado ou a deste, pero entre o 18 e 20% de intención de voto, é a maior estimación de voto que tivemos nunca en Pontevedra nos últimos 20 anos. É dicir, si este é o punto de partida que nos dan as enquisas, estamos no mellor punto de partida que tivemos nunca desde que Miguel Anxo Fernández Lores é alcalde de Pontevedra, non? E, por tanto, eu creo que é un nivel de optimismo importante, sen confiarnos, evidentemente, e sabendo que queda moito traballo por facer, pero un moi bo punto de partida de cara ás próximas eleccións municipais. E eu creo que, efectivamente, o que está pasando é que se está valorando moito esa xestión responsable que desde a oposición está facendo o Partido Socialista. Si nas últimas eleccións con unha expectativa de concelleiros que oscilaba entre os 3 e os 4, dependendo do día no que se publicase a enquisa, sacamos 5 concelleiros, quere dicir que neste momento estaríamos xa a 2 anos das eleccións na posibilidade de medrar 1-2 concelleiros máis, e iso significa que teñen que sair de algún sitio, evidentemente, e o sitio do que saen, vendo as tendencias de voto, pois previsiblemente será de 2 sitios, do BNG e da abstención, non? Por tanto, se facemos un traballo serio, nos estamos en condicións, e creo que vamos a chegar así, de en 2 anos poder estarlle disputando ao BNG a condición de forza política máis votada da parte progresista do voto, digamos, non? E hai outra cousa clarísima, eso dá igual que consultemos sondaxe, que consultemos calquera enquisa que consultemos ou que falemos coa xente na rúa. O que está claro que Rafa Domínguez nin vai sacar maioría absoluta, nin está perto, está lonxísimo de sacar maioría absoluta, non? Por tanto, quen quera cambio en Pontevedra nas próximas eleccións municipais, pois vai ter que decidir si mantén ao BNG como forza política máis votada da esquerda ou confía nunha alternativa que é o Partido Socialista para co modelo de cidade que nos gusta, como modelo de cidade no que nos sentimos cómodos, pero sabendo que necesitamos refrescalo e poñelo a punto, imos máis aló, somos máis ambiciosos e iniciamos un novo tempo da man do Partido Socialista. Os outros dos protagonistas xa se manifestaron de que queren. O PSOE tamén se manifesta, o señor Puentes tamén quere? Bueno, eu evidentemente quero ser alcalde, quero ser candidato, nós temos tamén os nosos plazos internos. O día 21 de xuño celebraremos a Asamblea Municipal para renovar a dirección local do partido. Eu presentareime a secretario xeral, a líder local do partido. Espero gozar da confianza da militancia e a partir de aí poder iniciar ese traballo incansable, imparable de 2 anos para manter a confianza que nos deron 7.000 e pico veciños e veciñas de Pontevedra e duplicar ese nivel de confianza e poder efectivamente acceder á alcaldía de Pontevedra e protagonizar ese novo tempo na cidade. Bueno, antes de meternos en outros proxectos que vamos a analizar, e entre eles o proxecto do Río do Gafos que transforma parte da cidade, principalmente a zona de Campolongo e todo isto, pero a semana pasada se abría con unha pelexa a nivel de navalladas e tal, se abría un debate sobre a seguridade que ven denunciando, a seguridade ciudadana que ven denunciando desde fai bastante tempo o Partido Popular e que incluso achaca un pouco ás deficiencias que teñen os servicios sociais. Cal é a valoración que fai vostede, señor Puentes? Bueno, eu, en primeiro lugar, os feitos en sí, non? Eu creo que foron uns feitos graves, evidentemente, uns feitos aos que non estamos acostumados os veciños e veciñas de Pontevedra, non? A mellor se nos din que pasan en Madrid, en Barcelona ou noutras cidades máis grandes, bueno, pois non nos resultaría tan extraño, desgraciadamente, pero desde logo non hai que minimizalo. Son os feitos graves, son os feitos ademais que aconteceron con todos os elementos posibles para que os valoremos máis gravemente, non? A luz do día, ao pé dun parque infantil, diante dun colexio, diante de menores, con xente na rúa e dun xeito violento, ademais, non? Con xa non só unha perexa, sino con arma blanca, bueno, algo que indubidablemente é grave e que cometeríamos un erro se o minusvaloramos ou se miramos para outro lado, non? E hai que tomar conciencia de que isto que, bueno, pois afortunadamente a primeira vez que vemos algo así a plena luz do día, non a primeira vez que hai coiteladas en Pontevedra, que desgraciadamente pasa como no resto de cidades en varias ocasións, non? Pero con esta exposición pública a primeira vez que o vemos, non? Por tanto, bueno, pois hai que tomar medidas para que isto non vaya a máis, non? Para que se quede afortunadamente nun feito aislado, non? Pero creo que cometemos un erro tamén gravísimo e eu creo que comparto con a maioría de pontevedresas e pontevedresas
unha sensación dunha certa vergoña allea, por non dicir repugnancia, cando vemos a utilización partidista, a utilización carroñeira incluso, que fai o Partido Popular deste asunto, non? Que non se diferencian nada do que Vox e o Partido Popular fan noutras zonas de España, desgraciadamente, non? A mí me gustaría ver un Partido Popular en Pontevedra máis moderado, máis centrado, como ten o Partido Popular en outras zonas de Galicia, ou en outras zonas incluso de España, non? Pero desgraciadamente estamos caendo na ayusización da política pontevedresa por parte de Rafa Domínguez e por parte de Pepa Pardo, non? Da súa número 2. E claro, eu cando vexo ante uns feitos, insisto, graves, como os que aconteceron en Barcelos outro día, que a reacción do Partido Popular é convocar a menos de 24 horas unha rolda de prensa ali, in situ, no mesmo lugar dos feitos, non? Que digo, que necesidade haberá de facela ali, non? Ten unha sala de prensa no Concello onde pode facer unha rolda de prensa sin ese amarillismo, sin ese populismo, sin esa vontade de buscar, parece que ata a gota de sangre que quedas ali en Barcelos facendo esa rolda de prensa, non? En segundo lugar, cando a reacción a esa rolda de prensa é pedir a dimisión do alcalde e a comparecencia do ministro do Interior no Congreso dos Deputados por esa pelexa que se produce en Barcelos, non? Creo que é unha sobrefrenada absoluta, non? Porque claro, digo, o Partido Popular, por exemplo, li outro día nun xornal, en Ferrol, que é a única cidade que goberna o Partido Popular con maioría absoluta, ademais ten mans libres para facer o que queira. En Ferrol houbo ano pasado 14 pelexas tumultuarias na cidade, con arma blanca unha boa parte delas, con katanas incluso, non só con coitelos. Tamén van pedir a comparecencia do ministro do Interior, van concentrarse ali a facer, en fin, roldas de prensa no lugar dos feitos. É dicir, eu creo que a xente precisa que sexamos e nos pide que sexamos un pouco racionais e que sexamos responsables, non? Entón estou seguro que ante estes feitos graves o que quere que as forzas políticas que temos representación no Concello actuemos conxuntamente, nos sentemos, falemos, acordemos e busquemos medidas para que isto non se repita, non? Pero ese amarillismo, a mí, insisto, a mí resultame absolutamente repugnante, non? E logo, por parte do Partido Popular, hai un certo tufillo en todo isto a clasismo, a porofobia, a xenofobia, porque non se pon o foco en outros focos de delincuencia de traxe e corbata que hai na cidade, non? Ponse o foco sistemáticamente en persoas que están en risco de exclusión, mezclase isto que pasou en Barcelos, que ao final é unha pelexa, segundo aparece, non? Apunta a policía, unha pelexa entre bandas polo menudeo, polo trapicheo de droga e venta de droga nese punto da cidade, con persoas indixentes en risco de exclusión que tamén temos que abordar e que tamén o BNG está demasiado pasivo en este asunto, non? Que temos en outros puntos da cidade como na Ferrería ou en Augusto García Sánchez que, aínda que estadísticamente non son obxeto de intervención policial ou de denuncias policiais, pero sí xeran unha sensación de inseguridade tamén nunha parte dos veciños e veciñas porque presencian pelexas todos os días, hai insultos, hai berros, hai consumo de drogas, de alcohol na rúa e a iso hai que afrontar. Entón, o PP fai un remexido de todo isto para intentar convencernos de que vivimos nunha cidade insegura na que, e eu quero entrecomillar e repetirei esta sacidade, unha frase de Rafa Domínguez outro día: Pontevedra se ha convertido en una ciudad en la que a uno lo acuchillan por la tarde cuando pasea por la calle. Claro, eu digo, que pensan os hosteleiros cando Rafa Domínguez e o Partido Popular proxectan esta imaxe da cidade cara fora? Que pensa a xente que ten apartamentos turísticos, que ten hotéis, a xente que ten comercios na cidade, cando se di hacia fora, hacia os medios de comunicación e se pide que o ministro do Interior compareza no Congreso dos Deputados porque vimos nunha cidade na que nos acoitelan cando vamos pola calle? Claro, creo que hai que ser un poquito responsable e ter un pouco de medida tamén onde estamos. Por tanto, e remato xa con este tema, eu creo que o que procede é sentarnos as tres forzas políticas que temos representación no Concello, BNG, Partido Popular e Partido Socialista, que vexamos como afrontamos este problema, non de inseguridade, este problema, porque os datos son tozudos. Faltan efectivos. Este problema de convivencia que temos na cidade,
e entre todos podemos solucionarlo. Efectivos, claro que, baixo o noso punto de vista, claro que faltan, sobre todo da policía local, pero precisamente o día antes de que se producise esa pelexa en Barcelos, o Partido Socialista e o BNG pactamos unha modificación de crédito de 28 millóns de euros, para decir, incorporar 28 millóns de euros ao orzamento municipal do Concello, e entre as medidas que se incluían nesa modificación de crédito estaban o completar ao 100% a proposta do Partido Socialista, completar ao 100% a plantilla local, a plantilla da Policía Local de Pontevedra, é dicir, incorporar uns 20 axentes aproximadamente sobre os que temos a día de hoxe, desde agora ata mediados do ano que ven aproximadamente, para que a Policía Local teña efectivamente máis efectivos que ten de menos, e iso tamén é un problema que está en riba da mesa, non? Ou, por exemplo, cando se aprobou o orzamento municipal do ano 2025 en xaneiro, tamén a proposta do Partido Socialista se incorporou unha partida para incrementar o personal dos servicios sociais municipais e que os servicios sociais teñan máis capacidade de atención da que teñen neste momento, non? Entón, claro que sí, eu creo que é moi responsable o que fai o Partido Popular, e non é responsable tamén o que fai o BNG, que é simplemente minusvalorar o problema, dicir que non pasa nada e que, bueno, pues que tampouco hai que facer nada. Nós creemos que sí que hai que actuar, pero hai que actuar na súa xusta medida e sin demagoxia, sin amarillismos e sin intentar gañar votos a costa de desgracias como a que vivimos en Barcelos outro día. Peixón e política de vivienda social, non? Bueno, o Plan Xeral de Ordenación Municipal é unha necesidade que o Concello ten desde hai moito tempo, sabemos cal é a postura do BNG e aí non se lles pode dicir que nos mentiran. Eles dixeron na campaña electoral e seguen sostendo a día de hoxe que mentres teñan a alcaldía de Pontevedra eles non van facer o Plan Xeral de Ordenación Municipal. Nós creemos que é un erro gravísimo, fundamentalmente por dúas cuestións, non? En primeiro lugar, non temos un só metro cadrado de chan industrial neste momento na cidade, iso non é un brindis ao sol, é dicir, é que se mañá ven unha empresa que se quera asentar en Pontevedra, non temos terreo onde asentala, non? Por iso tamén, na modificación de crédito do outro día, a proposta do PSOE se inclúe unha partida para que con Zona Franca de Vigo estudiemos bolsas de terreo que teñamos no término municipal de Pontevedra susceptibles de poder converterse en terreo industrial e a partir de aí Zona Franca de Vigo se compromete a pagar íntegramente o desenvolvemento desa nova área industrial na que se podan asentar empresas na cidade, non? Pero que ademais o Plan Xeral de Ordenación Municipal implica retrasos absolutamente, bueno, estratosféricos, como os que padece calquera persoa casi que pide unha licencia para construir en Pontevedra a hora de obter eses permisos, porque como temos un Plan Xeral de Ordenación Municipal que non está adaptado á lei actual, cada vez que alguén pide unha licencia hai que cotexar o Plan Xeral de Ordenación Municipal, o Plan de Ordenación do Litoral da Xunta de Galicia, as directrices de ordenación do territorio, ver que case todo, e iso implica tempo. Si tivamos un plan adaptado á lei, era mirar o plan e xa temos a licencia dada automáticamente, non? E logo significa tamén, no rural, onde temos un problema de asentamento de poboación, significa que non temos recoñecidos núcleos de chan rural, núcleos nos que podamos ir asentando esa población en torno aos que xa temos neste momento nas diferentes parroquias de Pontevedra e que, por tanto, a xente que quere vivir no rural de Pontevedra moitas veces ten que marchar a concellos limítrofes porque non ten terreo na súa cidade para poder vivir, non? Bueno, pois todo isto implica e a lógica dictaría que deberíamos ter un Plan Xeral de Ordenación Municipal, pero, bueno, quen está gobernando neste momento non ten esa vontade e entón, pues, teremos que esperar a ter maiorías alternativas, eu espero que con un goberno socialista a fronte do Concello de Pontevedra para poder desenvolver ese Plan Xeral de Ordenación Municipal, pero é básico e é necesarísimo para a cidade. Por anos de falta de goberno, non? Bueno, de maiorías suficientes para sumar esa vontade. Non o digo por vostede, digo por o alcalde, pero aí, insisto, aí o BNG, e hai unha discrepancia absoluta que temos co BNG. O BNG foi sempre claro, dixo que isto eles non o querían e non les facía falta, non? Claro. E eso, frena que non poida haber empresas, frena cal sería ou cal está sendo ou como valora vostede a política de promoción económica tanto no centro como no que é no término municipal para o pequeno comercio, para a pequena empresa, para o autónomo, para tal, as condicións e tamén as taxas e impostos que ten. Bueno, eu creo que aí o fundamental, vamos a ver, o pequeno comercio e a pequena empresa normalmente nútrense
da actividade económica que a gran empresa ou o asentamento poboacional xera ao seu redor. O camiño, o turismo... Claro, sí, efectivamente, se temos unha cidade que non ten gran industria, é difícil que o pequeno comercio e a pequena empresa subsistan, porque normalmente ou viven dos salarios dos traballadores da gran industria ou de ser proveedores desa gran industria, non? E ao mesmo tempo, bueno, claro, se non temos incremento de poboación, pois reducimos tamén o número de clientes potenciais dese pequeno comercio. Por tanto, eu creo que o que necesita Pontevedra efectivamente traballar ese desenvolvemento industrial. Eu ás veces, digo yo sinceramente, ás veces síntome un pouco friki cando falo disto, porque teño a sensación de que o resto do mundo e o resto de gobernos municipais viven absolutamente preocupadísimos de captar investimentos para a súa cidade, de asentar empresas, de xerar emprego, xerar actividade económica na súa cidade, e moitas veces cando vexo o goberno municipal do BNG, creo que realmente solo vive pensando en que adoquins vai colocar na seguinte rúa que vai peatonalizar, non? Para min iso é un erro, e ademais é que é perfectamente compatible ter unha cidade vivible, unha cidade amable, unha cidade na que un pode vivir plácidamente moito mellor do que se vive no resto de cidades de Galicia, porque Pontevedra eu creo que é a cidade na que mellor se vive de toda Galicia, e ao mesmo tempo poder ter empresas, poder ter industria, non solo da capitalidade administrativa, efectivamente, non? E dillo unha persoa que é traballador da administración pública, sí, é dicir, pero que eu creo que necesita... Pero que é compatible a claro, totalmente, e se queremos ser capital de verdade da provincia, temos que ter esa capacidade económica, esa forza económica, e máis temos ao lado algo tan importante como é Vigo, que é unha cabeza tractora que ben aproveitado nos permitiría desenvolvernos nese entorno. Temos o Porto de Marín ao lado, un dos portos de interese xeral que temos na comunidade autónoma, que non aproveitamos e que vivimos de costas a él sistemáticamente. Non? Quero dicir, eu creo que aí sí que hai que facer un esforzo. E o BNG non fala desto, e o PP fía o todo a ENCE. Só fala de ENCE, non hai outra política industrial que non sexa ENCE na cidade, e creo que non é precisamente o modelo de industria que necesita Pontevedra. Claro, señor Puente, que nos quedan 2 ou 3 minutos nada máis, e me gustaría que falara de ENCE, que falara de Altri, que falara do dragado do Lere, do río do Gafos, do nodo de Bombeiros... Resumo todo rapidamente. No, arregleo todo. Bueno, pois mire, o Río dos Gafos é unha das apostas do Partido Socialista que encaixan perfectamente con ese modelo de cidade verde sostible que nos queremos desenvolver e empezamos a desenvolver cando estábamos gobernando no anterior mandato municipal, que se vai facer realidade grazas a unha subvención de máis de 2 millóns de euros de fondos europeos que o Partido Socialista conseguiu no anterior mandato municipal, que o BNG non quería executar e que está executando porque non lle queda máis remedio, porque xa estaba esa subvención conseguida. Esperemos que non se perda, porque o prazo remata o 31 de decembro deste ano para poder ter executada a obra. Ve vontade de que se perda? No, a obra hai que facela xa sí ou sí. O problema é que apaguemos nós con fondos propios ou que podamos aproveitar os fondos europeos conseguir no anterior mandato. Eu confío en que haxa unha prórroga para que non se perdan eses fondos, pero perdimos un ano de execución pola tozudez do BNG e neste caso do concelleiro César Mosquera de facer un estudo xeotécnico que non facía falta para nada, simplemente para xustificar e intentar facer ver que o Partido Socialista non deixara todos os deberes feitos e entón agora tiñan que facer a obra como súa, non? Pero bueno, en todo caso, vaise facer, en Campolongo o río vai estar destapado, creo que vai ser unha revolución urbanística moito mellor que do que estaba antes, calidade de vida para esa zona da cidade, e ademais se vai continuar na zona da Tablada, que é o seguinte tramo, xa quedou a obra feita por parte do Partido Socialista no anterior mandato, e nos orzamentos que aprobamos neste ano xa metemos o proxecto para ir de Rosalía de Castro hasta a desembocadura e completar o Río dos Gafos. O nudo de bombeiros parece que por fin vai entrar ahora en funcionamento a obra, en inicio xa en reinicio a obra, e vamos ter ese novo enlace coa autoestrada do Atlántico xa completado, despois de centos de gobernos de España que non executaron a obra, este vaina executar. E con respecto, que máis eran? Altri e Ence. Con respecto a Ence, a nosa postura en Ence clarísima de toda a vida. Nos creemos que Ence non está na ubicación adecuada, nos defendemos que Ence ten que estar en Pontevedra e ten que estar no término municipal de Pontevedra, unha comarca de Pontevedra, pero fora de Lourizán e fora da Ría. Eso se nos pretende convencer desde todas partes que é imposible, pero o certo é que a realidade é terca. No goberno bipartito de Emilio Pérez Touriño eso estivo pactado con Ence e, por tanto, si era posible no ano 2009, ten que ser posible a día de hoxe. E ademais, cando vamos a Altri, resulta que a Xunta de Galicia nos di que para Altri barallou ata 9 ubicacións posibles en Galicia. En cambio, cando falamos de Ence, dinos que non hai ninguna
ubicación posible en Galicia para poñer Pero a nova de Ence nas Pontes sí que funciona. Sí, bueno, o de Ence nas Pontes é unha cosa totalmente diferente porque aí sí que é un tema de fibras textís que non teñen nada que ver coa celulosa. Entón, o de Ence, eu creo que hai que seguir traballando no traslado, que ao final vai ser a única fórmula posible para que Ence non marche de Pontevedra e ao mesmo tempo non este nun sitio que molesta como Eurizán, e ao mesmo tempo hai que exixirlle... E se Pontevedra non ten suelo? Pontevedra vai ter suelo, porque vai por zona franca con este acordo orzamentario vai desenvolver ese chan industrial, non? E ao mesmo tempo hai que exixirlle a Ence, hai que exixirlle a empresa que cumpla con Pontevedra, que os compromisos que de boquilla dixo e lle prometeu aos representantes dos traballadores para executar en Pontevedra, que o faga, decir, que incrementa a plantilla nos números que dixo que iba a incrementar, que lle dé aos traballadores os beneficios e que cumple eses acordos que se firmou cos seus representantes e que se invirta na fábrica de Pontevedra, que é unha fábrica absolutamente obsoleta, cunha caldeira que está a punto de caducar, ou xa caducada desde hai tempo, e que precisa investimentos e precisa modernización. E a quen mellor lle ven toda esta polémica dos recursos e demais é a propia Ence, porque ten sempre a excusa perfecta para non cumplir cos seus traballadores e para non cumplir coa cidade de Pontevedra. E con respecto a Altri, nos estamos radicalmente en contra. Altri é un proxecto que é ao final, bueno, unha gran mentira. Empezou sendo unha fábrica de fibras biotextís, hoxe é unha celulosa como a Ence, e o que pasa é que Ence multiplicado por 20, non? E multiplicado por 20 nunha zona como é a Ulloa e como é Palas de Rei, absolutamente virxe, ao pé do Camiño de Santiago, cunha afectación clarísima que vai ter ao río Ulla e a ría de Arousa e todo o marisque, non? Por tanto, nós non queremos que Pontevedra precise dunha segunda celulosa, Galicia precise dunha segunda celulosa desas dimensións, máis aínda eu deixaría unha pregunta no aire, non? Altri é unha empresa portuguesa. Portugal é un país no que o chan é moito máis barato que en Galicia e no que a man de obra segue sendo máis barata que en Galicia. E na fronteira portuguesa ten os eucaliptos galegos a tiro de pedra exactamente igual que se estivese en Palas de Rei. Por que Altri non se instala en Portugal e se instala en Galicia, non? Esa é a gran pregunta que hai que resolver. E aí o que espero que efectivamente Altri pretendía financiar isto con 250 millóns de euros de fondos públicos para xerar 250 postos de traballo, é dicir, 1 millón de euros de fondos públicos por cada posto de traballo que supostamente vai xerar en Palas de Rei. Eu espero que o Goberno de España, como xa fixo con ese primeiro paquete de fondos, non lle conceda os fondos públicos a Altri e que eso inviabilice o proxecto, porque é ridículo que unha celulosa nos pida fondos para descarbonizar e para traballar a economía verde en Galicia. Dragado, que é importante e que además se leva aí tamén enfrascado, o PP lle bota a culpa ao BNG, o BNG e o PP tamén ao PSOE, a Madrid, digamos. Ao final, collese antes a un mentiroso que a un coxo, non? O Dragado Lorez é unha obra fundamental, unha obra que precisamos na cidade, precisa primeiro o sector marisqueiro para poder ampliar a súa zona de marisqueiro e poder xerar máis actividade en torno a este motor económico que temos na cidade, precisa o Clube Naval para poder poñer en valor e maximizar os pantaláns e o porto deportivo que temos no centro da cidade, e necesitámoslo desde o punto de vista ambiental tamén, non? Para recuperar efectivamente ese cauce de Lorez na zona máis urbana da cidade, e os clubes deportivos para poder todavía gañar máis espacio de deporte no río, non? Bueno, por que non está feito a día de hoxe? Bueno, pois porque o Partido Popular eu creo que se quera forrar eses cartos simplemente, non? Primeiro o PP planteou unha opción de depósito dos lodos do Lérez que eran tambo, obviamente o sector marisqueiro de Poio e de Pontevedra protestou porque lles iban poñer uns residuos, bueno, de dudosa composición dentro da río ao final. Optouse pola solución de leválos a Sálvora, de traelos a Sálvora, aí protestou o sector marisqueiro da ría de Arousa, eu creo que tamén con razón, porque tiña unha afectación previsiblemente importante. Votamos 3 anos ou 5 anos discutindo se tiña que decidir o Goberno de España ou tiña que decidir a Xunta de Galicia onde había que depositar eses lodos. Ao final o Goberno de España fai un informe, o CEDEX, que depende do Ministerio de Fomento, fai un informe no que lle di a Xunta de Galicia que ten 3 zonas posibles de depósito nas Rías Baixas, unha Sálvora, outra fora de Sálvora e outra á altura das CIES. E iso é o que se acolle a Xunta de Galicia para dicir, nos dan a opción de Sálvora, vamos a Sálvora, pero o informe hai que lelo, e o informe o que di é que a zona de Sálvora, esa que se utilizou sistemáticamente hasta aí uns anos, máis próxima á terra, sería prioritaria frente ás outras, son un único sentido, en que a lei, como marco xeral, di que si podemos depositar lodos onde xa os depositamos anteriormente, mellor iso que sacrificar novas zonas. Pero, di o informe, sempre cando a afectación ao medio ambiente e a outras actividades
actividades económicas vinculadas ao mar sexa similar. E aí é onde o punto de Sálvora decae, porque evidentemente está dentro do perímetro de seguridade do Parque Nacional das Illas Atlánticas e está moito máis próximo ao marisco da Ría da Arousa. Por tanto, a Xunta de Galicia o que ten que facer é decirlle ao Ministerio de Transición Ecolóxica que deposita os lodos do Lérez ou ben fora das CIES ou ben fora de Sálvora, ou tratalos en terra, que é outra posibilidade, máis cara, pero é outra posibilidade. Entón, que deixen de marear a perdiz e que fagan dunha vez esa proposta para que o Goberno de España lles poda autorizar, porque no momento no que o fagan, si é conforme ese informe que fixo o Ministerio de Transición de Fomento, vañes a autorizar ese depósito de lodos. Señor Puentes, acabouse o noso camiño. Bueno, pois volveremos outro día, cando vostede queira. Mañán a mañán. Sin problema ningún. 20 segundos para decir o que vostede queira o que o neño pregunten. Bueno, no, eu creo que tocamos prácticamente todos os temas, pero insisto, eu o que me gustaría é que neste ecuador de mandato no que estamos, poidamos incrementar aínda máis de cara aos 2 próximos anos o contacto permanente coa cidadanía, o traballo de rúa, que a xente se anime a trasladarnos todas as queixas, as inquedanzas que teña, que nos cada acordo que facemos co BNG, cada pacto de presupostos, cada pacto de modificación de crédito que facemos, o único que incorporamos aí son propostas que a cidadanía e que as asociacións da cidade nos fan chegar para mellorar os problemas que teñen no seu día a día. Este é o camiño que imos seguir os 2 próximos anos e espero que sexa merecedor desa confianza para poder iniciar ese novo tempo na cidade e gobernar Pontevedra desde a alcaldía durante os próximos 4 anos. Que se cumpla, que así sexa. Moitísimas gracias. Un placer contar con vostede nesta nova edición de Falemos. Hasta unha vindeira ocasión. Moitísimas gracias e moi boa noite. Gracias, boa noite. Boa noite. Nos vamos a publicidade e dando os patrocinadores recibimos a Fernando García, portavoz do Partido Popular no Concello de Boiro. Así que non me perdo moito para analizar deste concello do outro lado das rías. Hasta ahora mismo, hasta un momentillo. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. De novo con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Fernando García, portavoz do Partido Popular no Concello de Boiro. Benvido, señor García, como estamos? Moitas gracias, moi ben. Bueno, encantado. Estábamos repasando que fai un aniño que veu vostede por aquí. Estamos de volta coa ronda. Antes facía un ano, agora fan 2 anos. Entón, agora estamos no mitad da legislatura. Fan 2 anos de goberno desta legislatura. Cal sería ese análisis ou ese balance desde o punto de vista do Partido Popular? Pois mira, o balance do Partido Popular é claro e contundente. Tamén se resume nunha cousa que están sufrindo nestes 2 últimos meses os veciños de Boiro, non? Que é a subida do IBI.
a subida da chamada contribución, non? É dicir, nos durante a campaña electoral, ao ano que estuvemos aquí, dixemos que a situación económica do Concello era moi complicada, non? A xestión era pésima, gastábase sin control e todo eso, non? O señor alcalde negaba a maior, por supuesto, decía que eran inventos xa non do Partido Popular, sino meus personalmente, e pasa que, chegado o momento, non lle queda máis remedio que subir o 25% do IBI, non? Esa maior subida da historia de impuestos locales en Boiro. Que sucede? O señor alcalde e el gobierno socialista siguen en esa política multimedia de anuncio tras anuncio, eslogan tras anuncio. Según ellos no suben el 25%, sino que cambian del 0,4 al 0,5, actualizan los impuestos. Esos eufemismos tan socialistas, ¿no? Como aquello que no mienten, que cambian de opinión. El señor alcalde no mentía durante la campaña electoral, cuando se le preguntaba si iba a subir los impuestos, y lo negaba, porque decía que la situación económica era buena. Entonces cambió de opinión y lo subió, y no hizo una pequeña subida, no hizo, como dicen, una actualización, no. Le metió un hachazo del 25% a los bolsillos de todos los boirenses, porque tenía un caos económico terrible y que sigue en esa situación. Es más, hablaremos, me imagino que esta noche, sobre eso, sobre la famosa obra de reforma de la Cachada, en la que el Ayuntamiento de Boiro nos vamos a jugar 1,5 millones de euros, en números redondos, que puede ir al bolsillo de todos los boirenses, que nos enteraremos después de la siguiente campaña electoral, cuando sabremos nuevamente si hay que subir otra vez el IBI. Entonces ya será el campeón absoluto de la subida de impuestos, creo que en todo el Barbanza y posiblemente en Galicia. Analicemos un poquinho os orzamentos. Los orzamentos. Que nos quede de xeito que nos entendamos todos. Entonces, sí, quero decir... moi sencillo. Mire, os orzamentos de Boiro son un desmadre económico. El desmadre económico es el desmadre en el gasto corriente. ¿Y dónde se amosa ese desmadre económico? Mire, yo no recuerdo nunca gobiernos que han pasado antes que nosotros. Ha habido gobiernos del partido que estaba el señor Velo, de presidente, alcalde presidente, sí, sí. ¿Qué tal? Estuvo el señor Deira, estuvo del Partido Popular, mi compañero con el que yo tuve la suerte de compartir gobierno, Juan José Dieste, el señor Alonso. Y bueno, todos, cuando venía el POS, es el plan de obras y servicios de la Diputación, eso que es el agua de mayo para todos los ayuntamientos, pues se dedicaban, pues se intentaban hacer las obras y servicios. Exactamente, era el agua de mayo que todos los ayuntamientos estábamos esperando, ¿no? Desde que gobierna el señor presidente de la Diputación en La Coruña, en la Diputación de La Coruña, pues bueno, el tema del gasto corriente dedicado al POS se ha abierto más la mano. Bueno, pues este año, por primera vez, el 100% del plan de obras y servicio de la Diputación dedicado a Boiro, más de 1 millón de euros, es para gasto corriente. Con eso, yo creo que hablar de los presupuestos ya sobran. Oiga, mire, es que estamos tan mal que hemos tenido que coger el dinero que nos manda la Diputación para obras y servicios y lo tenemos que dictar directamente, íntegro, a gasto corriente. ¿Qué se puede analizar de un presupuesto si hace eso el que gobierna? Cal é a deuda? O orzamento ascende a casi un poquinho máis de 21 millóns? Sí, un pouco máis. Vamos a ver, non é unha deuda alta, non? Sobre todo porque a deuda, como digo eu, se compara sempre sobre el ejercicio liquidado anterior. Estos son temas técnicos y aburriríamos a la audiencia, ¿no? Entonces, si todos los años crecen los presupuestos, porque por la inflación y demás acaban creciendo, el porcentaje, y siempre se habla de porcentaje de deuda. ¿Qué ha pasado? Nosotros dicen, no, es que hemos heredado, no, mire, el porcentaje, y el señor Martínez siempre nos habla de porcentaje, pero nos habla de deuda real. De deuda cantidad. El año pasado estábamos sobre 2 millones de euros en facturas. Sí, aproximadamente. Pero seguimos en lo mismo, porque ha pedido préstamos. Estaba también la situación económica. Durante la campaña electoral, que pasada la campaña electoral con mayoría absoluta, se metió otros préstamos para pagar las facturas que había en el Caixón. Pero es que ahora tiene
facturas que en estos presupuestos le dice la señora interventora que tiene más de 300.000 euros y tal. Pero es que le dice en estos presupuestos, en informes de intervención, que va a llegar a final de año y puede estar del orden de 1 millón de euros en facturas en el cajón. Pero no pasa absolutamente nada. Sí, no pasa absolutamente nada. ¿Y los proveedores? Bueno, los proveedores, los hombres y mujeres, tienen que esperar. Financiarse, pero eso para pequeño... Eso es muy duro, porque cuando después porque hablamos... Supongo que la mayoría son vecinos. La gran mayoría. Pero lo más triste de eso no es eso, es que se está financiando y después hacen discursos, es que nos queremos crear riqueza, nos que axudamos as pymes. Mire, as pymes, as que traballan para os concellos, e hablo concellos en general, a principal maneira de axudarles é que as administracións públicas, non falo só do Concello de Boiro, é que lle paguen ya. ¿Servicio feito? Servicio cobrado. Bueno, sabemos que la administración pública tiene un control de las facturas y demás, bueno, un par de meses y demás. Mire, nosotros cuando estuvimos gobernando, nos encontramos 22 millones de deuda entre bancos y proveedores, que es famosa esa. En año y medio estábamos pagando a 15 días. En año y medio. Nos pusimos las pilas y se hizo. Ahora ha habido una relajación, vale todo, se contrata. El tema de contratos a dedos es algo exagerado en el Concello de Boiro. Es algo exagerado. Mire, nosotros si llegamos a gobernar en las próximas legislaturas, tenemos claro una cosa que vamos a hacer. Vamos a hacer una auditoría de todos los contratos realizados durante estos 2 mandatos. Ya está bien de que cualquier político llegue a la política, haga lo que le dé la gana, contrate con quien le dé la gana y el proveedor quede sin cobrar. Y al final lo acaban pagando los vecinos. Sí, claro. ¿Cómo? Pues con esto, con el tema del IBI. Y eso no se puede consentir. Y pediremos las responsabilidades patrimoniales que le correspondan a cada uno. Ya está bien de que los políticos vayamos a la política, y lo digo porque yo estuve en política, y contratemos sin ton ni son y nadie nos pida responsabilidades. Pues quizá en Boiro, si tenemos que ser en ese momento ejemplo, seremos ejemplo. Pediremos responsabilidades de todo. Hay 1,5 millones ahí, ya digo, de la obra de la Cachada. 1,5 millones que puede ser un agujero terrible para los boirenses, pero que lo van a pagar todos, porque con pólvora del rey, con el dinero de todos los vecinos, cualquiera hace obras, sobre todo si al final lo pagan ellos. Oiga, pues va siendo hora de que tenga responsabilidad aquel que asume esas locuras, porque no tiene otro nombre. Mire, y yo creo que ya me estoy avanzando un poco más, ¿no? Venga, ese 1,5 millones, ¿por qué está en juego? Pues está en juego por la mala situación económica que se encontró este hombre, que generó él, porque no le puede echar la culpa a nadie. Es el problema que tiene, no puede echar la culpa a nadie. Bien. Este hombre en el año 2023 le dicen que tiene 1,5 millones para hacer el tema de la Cachada, la ampliación, mejorar el escenario y todo eso. Perfecto, 1,5 millones. Estás en el año 2023. Y dice, bueno, no pasa nada, 2024, licito, estupendo, a final de legislatura, corto la cinta, oye, ¿qué obra he hecho? Soy un campeón, aquí voy a... ¿Qué ha pasado? En el año 2023, como la situación económica, como nosotros denunciábamos, era pésima, se encuentra que el ahorro neto es negativo. ¿Qué supone eso para esa subvención? Que no se puede ir a un préstamo. Entonces, el año 2024 no puede ir a un préstamo, ni puede licitar la obra. Tiene que esperar al ejercicio 2025 y a que tenga la liquidación cerrada para saber si el ahorro neto es positivo y poder licitar. Y ahora tiene un problema. A 30 de junio del 2026, aparte que se le ha subido, lógicamente, la obra por la inflación, etcétera, etcétera, pero tiene que a 30 de junio del 2026 tiene que estar la obra ejecutada, pagada... Queda un año. Y comprobado. Efectivamente, queda un año. Está sin licitar. A día de hoy está sin licitar. Bueno, a lo mejor me equivoco y lo han licitado ahora. Pero bueno, ayer estaba sin licitar. O sea, hay que licitar aún la obra. Y no es una obra de eso, de 30.000 euros. Sí, estamos hablando de una obra de más de 4 millones de euros. Que eso es una barbaridad. Bueno, obra que, como sabemos todos, ese tipo de obras, yo no conozco a nadie que le haya licitado ese tipo de obras en 4 millones y que haya pagado 4 millones. Acabaremos pagando 5 o 6 millones, como suele pasar en ese tipo de obras. Pero bueno, es una auténtica locura. Pero no pasa nada. Lo importante es el mensaje y lo importante es el eslogan. Y total, están los boirenses.
para pagar. E pagaremos entre todos. Subiron, vostede fala da taxa do IBI, as outras taxas subiron, as outras... Sí, bueno, se han actualizado, como dicen ellos, han actualizado gran parte de esas tasas. Pero para arriba. Para arriba, no, para abajo no ha ido. Y si ha ido alguna, pues seguramente ha sido un error tipográfico, ¿no? Es decir, se han actualizado, ¿no? O sea, a mí me hace mucha gracia cuando en los debates del Pleno el concejal de Facenda dice, no, nosotros no subimos los impuestos, actualizamos. Y sobre todo lo importante, lo que se intenta trasladarle al vecino, queremos crecer. No, mire, lo que quieren crecer son sus sueldos. Porque, mire, hemos pasado de que el señor alcalde se haya subido el sueldo 14.000 euros, pero es que el señor teniente alcalde se lo subió 17.000. Pero claro, a costa de IVA. Máis de 1.000 ao mes. Más de 1.000 más. O sea, hay gente que no cobra esos 17.000 euros al año, pero el señor teniente alcalde se los ha subido. Es decir, tenemos al señor alcalde cobrando más de 58.000 euros y el señor teniente alcalde casi 43.000. Pero no pasa absolutamente, con 5 dedicaciones. Con 5 dedicaciones. No pasa nada. Para eso está el IBI. Para seguir creciendo. Sobre todo para seguir creciendo fiscalmente a los vecinos de Boiro. Eso es lo importante. E eso ha sido su gran misión en estos 6 años de mandato. Vale, e a xestión, vamos á xestión económica, a xestión económica ou a dinamización económica ou a promoción económica. E aí metemos un pouco de todo. Estamos empezando a campaña do verán. Sí. Metemos turismo, metemos playas, metemos apoio ao pequeno comercio, metemos apoio á industria ou á gran empresa que sería o polígono chan industrial, ampliación do polígono, etcétera, etcétera, etcétera. Fágame un paquete de todo isto, como están as playas, como están os servicios de limpieza, de mantenimiento, de bonitismo, como se está axudando dende o punto de vista dos servicios que ten que prestar o Concello para todos estes sectores. Mire, las playas, Boiro es un concello privilegiado, ¿no? Es decir, tenemos mucha costa, tenemos unas playas magníficas, y además de todo tipo, ¿no? Teníamos unas playas, como yo digo, más familiares, como es la playa Barraña, claro. en playa Jardín, aquello es un paraíso, ¿no? Es decir, hay sombra, además, es un sitio perfecto. Tenemos la playa de Carragueiros, una maravilla, a mí es la playa que más me gusta, pero eso ya para gustos colores, ¿no? Bueno. Después tenemos Mañóns, o sea, hay pequeña escala, o sea, tenemos muchísimo, ¿no? Y eso es un gran concello turístico. Es un gran concello turístico. Nosotros, cuando estuvimos gobernando, presumíamos, después de Arteixo, de ser de la provincia de Coruña los que más banderas azules teníamos. Pues bueno, fue llegar el señor Martiño, y no sé si que pensó que las banderas azules eran del PP, y lo que hizo ya las perdió en el primer año, es decir, ya ni tan siquiera optó a ellas. Mire, las banderas azules son servicios. Son servicios, y es una imagen de que se están bien tratadas las playas, que hay buena... que el agua está bien, los servicios están bien, limpieza, etcétera, etcétera. Todo. Pues eso lo ha perdido socorristas, etcétera, etcétera. Bueno, pues la incapacidad para seguir manteniendo las banderas azules, porque mantener las banderas azules, y todos los ayuntamientos, aquellos que tienen alguna, saben el esfuerzo que supone para las arcas municipales y sobre todo para cumplir con los parámetros que se exigen, ¿no? Pero cuidado, eso es un escaparate importante para cualquier ayuntamiento, y es el primer escaparate para los turistas. Bueno, pues se ha renunciado a ello. Bueno, pues eso quiere decir que el interés turístico, sí, bueno, hay un interés, sí, eso lo tengo claro, ir a Fitur. Yo le llamo Fiestur, ¿vale? Que van allí en enero, ir a Fitur, hacerse las fotos de rigor, ya digo, multimedia estupendamente, pero después del resto, absolutamente. ¿Por qué no se cuidan las playas? ¿Por qué no se mantienen ¿Por qué no se mantuvieron las banderas azules? Eso es lo que tiene que explicar el señor alcalde. Dice, siempre la excusa de siempre, no, es que no hay socorristas. ¿Cómo hacíamos los demás? Non hai como fan os demais, como fai Sanxenxo. Leía yo estos días que tenían récord de socorristas. No, y de bandeiras. Y de bandeiras, bueno, de socorristas. Pero bueno, yo tengo que decir que nosotros, cuando estábamos gobernando, lo que nos volvía loco era conseguir socorristas. En aquella época no había tantos, ahora hay mucha más gente que se ha formado y demás. No había tantos socorristas y era complicado, casi en sentido figurado, casi nos peleábamos con los ayuntamientos, ¿no? para conseguir. ¿Por qué no se hace esa gestión? Simplemente por algo muy sencillo, porque hay que trabajar.
Pero si hay turistas van aos restaurantes y consumen. Por supuesto. Por supuesto. Después hacemos campañas de marketing, de apoyo al comercio local, apoyo a la hostelería local. Mire, no hay mejor apoyo que conseguir que el comercio, que la hostelería esté llena, atrayendo a nuevos clientes. ¿Y cómo se consigue en los meses estivales? Pues teniendo un escaparate, teniendo unas playas y presumir de tener las mejores playas de Galicia con una enseña que son las banderas azules, que era un orgullo. Tengo que decir yo, cuando nosotros gobernábamos el señor Deira, otro gobierno progresista, que gobernaba el PSOE con el BNG, exactamente, que presidía el señor Deira, nosotros cuando entramos había banderas azules, pero nosotros no es que quisiéramos mantener las banderas azules, queríamos más banderas azules, porque entendíamos que esa imagen había que trasladar, hasta que llegó el señor Martín. Todo lo hecho anteriormente no valía. Mire, por ejemplos para turismo, el estuario del río Coroño, eso fue un paraje que hay allí, en la playa Jardín, que usted conoce bien. Allí nosotros lo arreglamos, fue un sitio que gustó mucho, le encantan las familias y demás. Bueno, han pasado, claro, que lo hicimos nosotros y demás, pues ya que llevará 10 años. Sí. No se han vuelto a arreglar los caminos. ¿No hay mantenimiento? No hay mantenimiento, cero. Mire, no hay tal mantenimiento que se ha retirado. Había allí un parque infantil que gustó mucho en su momento y fue referente para otros ayuntamientos que vinieron a copiarlo y demás, que era de madera, un poco así aventura, ¿no?, que le llamaban. En aquel momento. Se ha retirado casi todo, porque se ha dejado pudrir. Entonces, como se ha dejado pudrir, se ha retirado. Excusa. Hemos dado una rueda de prensa, lo hemos denunciado, es que estamos preparando un proyecto. Largo me lo fía el señor alcalde porque no iba ni en los presupuestos. Pero bueno, siempre es posible que aparezca de casualidad allí alguien poniendo un par de tacos. Esa es la realidad del gobierno de Boiro. Se trata de las ocurrencias, caos económico y el interés real del concello, cero. ¿Y polígono industrial, ampliación? Ampliación del polígono industrial. Mire, la ampliación del polígono industrial necesita dos cuestiones. Una que es modificación puntual del plan xeral, aprobación del proyecto, etcétera, etcétera, y si se necesitan expropiar algunos... ¿Cómo está? A propósito, luego falamos del plan xeral también, a ver cómo está. Venga. Entonces, a día de hoy, no sé si a ustedes les han traído algo, a nosotros no nos han traído absolutamente nada. O sea, nada. 6 años, papeles cero. Papeles cero. Sí, ha habido fotos importantes anunciando. Hemos pasado de hacer un nuevo polígono industrial en la zona del cementerio y demás, a ampliar el que tenemos. Enfrentándose con propietarios del polígono y demás, porque los propietarios del polígono entienden que hay terreno donde están situados para ampliarlo, ponen en valor el actual y no que pierda valor el actual por trasladarlo a otro. Entonces, y usted me pregunta a mí, Fernando, ¿usted qué sabe de esto? No sé, cuando me traigan un papel le daré una opinión. Lo único que sé es lo que sale en televisión, o sea, la multimedia. Este es un gobierno multimedia, de anuncios, de postureo y poco más. Pero a la hora de verdad los papeles non aparecen por ningún lado. Pero moitas das empresas que estarán na Espiñeira, pois supoño que querrán ou necesitarán ampliar, lógicamente. Outras que queren ir para ali, outras que non sei lógicamente. E eso sí que axuda, porque... Lógicamente. Cuando nosotros nos marchamos, ya era el momento de empezar a plantear esa situación, es decir, una tramitación de un plan xeral, y a partir de que se han acortado los plazos, pues digamos ahora acortando los plazos estamos en 1 año y medio, 2 años, ¿no? Y después empezar a construir, ¿no? Hacer la ampliación. En 6 años es que aún no sabemos nada. Es que no sabemos nada. Es que no se ha iniciado. Entonces, ¿cómo me puede decir, no, es que vamos a ampliar? Sí, bueno, joder, desde que lo vas a ampliar, ya casi lo podías estar terminando. Pero es que no has movido el primer papel. Esa es la realidad. Está anunciando estos días la carretera de Berres, una circunvalación para el tema para sacar circulación del centro, que venga de la zona de Cabo de Cruz y demás. Los vecinos llegan asustados, porque claro, ese tipo de carreteras lleva expropiaciones. ¿Por dónde va? Yo he visto unas rayas en una foto de un diario. Les puedo decir, mira, lo mismo que sé vosotros, a ver si calculáis, a ver si puedes ver tu finca y tal. Y eso es lo que hay. O sea, la transparencia del equipo de gobierno es cero.
es cero. Hombre, con decirle que ahora hasta los compañeros de la oposición de otros grupos ya dicen, señor alcalde, a ver cuándo sube a la página de transparencia su sueldo y su del equipo de gobierno, que sigue la de Fernando y la del anterior alcalde. Ya han pasado 6 años. Sí, esa es la transparencia del socialismo boirense. Los sueldos que hay en la página de transparencia del Ayuntamiento de Boiro son de hace 8 años. Entonces, claro, y usted me viene a preguntar, tal, dice, yo vengo con todo el cariño del mundo a intentar ayudar a usted y a los vecinos a explicar cómo son la situación, pero la transparencia es triste. Pero mire, le voy a poner un ejemplo de transparencia. Estos días, además son temas de actualidad. RPT. Tema muy importante que está estos días, non sei se acababa ayer. No, había moito conflito. Hubo conflicto con los trabajadores, el equipo de gobierno ha hecho una RPT que nos presentó a todos los distintos grupos. Sí que han hecho transparencia. Ese comité de empresa nos lo presentó, además, oye, nos parecía, lógicamente siempre hay cosas a pulir, pero bueno, nos parecía una base tal. A ellos no les gustó, contrataron una empresa, además, bueno, trajeron esa empresa. Yo me entero, nosotros como oposición, queremos fiscalizar. Yo solicito hace, pues de esto hará 2 meses y medio, y me citan para casi 2 meses, al 26 de mayo. Tuve acceso a ese documento, ya había ido a pleno. Pero ese documento, curiosamente, no estaba en el expediente. Lo que fue la base para valorar los puestos de trabajo, realizado por una consultora, no estaba en el expediente. Entonces, bueno, yo quiero verlo y demás, pero claro, bueno, como ya fue a pleno, ya no vendrá. No, yo quiero ver el documento. ¿Cuál es mi sorpresa cuando voy a ver el documento? Resulta que cuando llego a ver el documento, me dicen, tiene que ir usted a Recursos Humanos. Muy bien, me parece correcto. Estoy allí, tengo el documento encima de la mesa, impreso, empiezo a mirar. ¿Puedo llevarme una copia de esto? No, es que tiene copyright. Bueno, vale, perfecto. Ya no me voy a poner a discutir, lo estoy viendo, tomaré las notas que me correspondan. Y empiezo a pasar las hojas y encontrar hojas en blanco. Hojas en blanco. En ese documento que fue la base para hacer la RPT. Y mira, en este puesto de trabajo está la mitad de la hoja. El resto. Pues debió ser, bueno, no sé, sigo pasando, pues habrá 6 o 7 hojas, y llega un momento que uno se cansa y dice, bueno, mira, vamos a hacer una cosa, cuando esté esto completo, me llamáis de vuelta y lo vengo a ver. Y efectivamente tuve que ir. ¿Me quiere decir que nadie miró ese documento para elaborar la RPT? Porque si no lo ha hecho nadie, que me explique a alguien cómo esa RPT puede estar bien valorada y puede estar bien realizada. Pues eso es lo que nosotros nos hemos encontrado, la oposición, fiscalizando. Claro, estas cosas lo cuentas en un pleno y dices, bueno, es que lo dice tal vez, ya está el de la oposición. Tal. No, mire, es que eso me lo he encontrado yo. Se lo he dicho al comité de empresa, sí, Fernando, ya lo sabemos. Dice, bueno, a ver si tenemos suerte, ya que he ido yo, aparecen esas hojas, pedir una copia que os la den correctamente. Es triste, y esa es la transparencia. ¿Y ustedes no pueden denunciar esa situación de falta de información? Mire, ya lo estamos haciendo. No solo desde el punto de vista público, sino a través de un valedor, a través de... Lógicamente, sí, mire, en la situación del RPT, hay una situación... Puede haber equivocaciones, pero a veces... Mire, nosotros el tema de la transparencia yo lo vengo denunciando desde el principio. Y bueno, menos guapo me han llamado de todo, creo que de ahora todo el mundo accede a los demás. Pero esa es la realidad. No se puede mandar la documentación incompleta y decir que tal, es que oiga, es que usted, mire, oiga, usted tiene mayoría absoluta. Usted está cobrando una dedicación exclusiva. Usted se puede dedicar 24 horas día en cuerpo y alma a mirar la documentación. Yo tengo mi trabajo y mis compañeros de la oposición tienen su trabajo. Y miramos la documentación cuando podemos. Y si aún tenemos que ver que nos falta documentación, venirla a pedir, no sé qué, esto es muy grave. Es que esto es muy grave. No pasaba eso cuando estábamos nosotros. Yo he ido días a ver la documentación allí, no está la señora secretaria, o no está no sé quién, o no está... Oiga, pues que tiene que estar a mi disposición cuando vengo a verlo. No, pues no hay... esa es la transparencia del equipo de gobierno. Y eso es muy grave, porque en democracia, si no hay transparencia, ¿qué nos queda? ¿Cómo podemos fiscalizar a un gobierno? Con la información. Con la información. Y si la información no se nos da, pues ese es el problema. El tema de Berres, de la carretera que hablábamos.
A ver si por fin se le explica a los vecinos por dónde va, a quién se le va a expropiar y lo que se les va a pagar a esta gente, claro, lógicamente. Tendrá que ir a exposición pública. Y tendrá que ir a una exposición pública, porque claro, ya se está anunciando y parece que se va a empezar mañana con las obras, ¿no? Señor García, nos quedan 3 minutiños. Facemos un repaso por las parroquias. Perfecto. Las parroquias, pues mire, las parroquias, sobre todo las parroquias del rural, son el gran olvidado de este gobierno. Estos días me he reunido me han venido por mi despacho profesional varios vecinos, ¿no? A quejarse sobre todo de una cosa que es muy de actualidad en estas fechas, ¿no? Que son los desbroces, ¿no? La limpieza de los caminos, las cunetas, la maleza come las carreteras, los pequeños arcenes que hay para desplazarse, la gente está desesperada. Yo se lo he pedido en el último pleno, en ruegos y preguntas, se lo he pedido al equipo de gobierno, oiga, esmérense, sobre todo, empiecen sobre todo que las parroquias de lo rural, porque lo necesitan, sobre todo para desplazarse, hay problemas, hay riesgo de atropellos y demás, esmérense y demás. Pero es que en este tema, cuando yo le digo que vamos a hacer una auditoría de los contratos de este concello, en la pasada legislatura, el mayor contrato de desbroces de 600.000 euros lo ha pagado este gobierno, cuando nosotros pagábamos, creo que el más caro fue de 50.000 euros. Bueno, pues queremos saber dónde ha ido todo ese dinero. Y queremos saber, y lo preguntaremos. Y si tenemos que llegar a altas, como decía usted antes, claro, a distintas instituciones, llegaremos. Lo tenemos absolutamente claro. Queremos transparencia. Además, neste tempo, agora é complicado, porque a vegetación choveu tanto que crece moito, e bueno... Bueno, xa non sei se falamos festas, romerías, porque isto tamén é un pouquiño... cal é a política que levan eles desde o punto de vista cultural de, aparte deso, de limpieza de camiños e mantemento, digamos que as instalacións ou as infraestructuras municipais, os colexios, os polideportivos, os centros culturais... Mire, el tema sobre centros culturales, sobre todo instalaciones deportivas. Mire, las instalaciones deportivas están dejadas de la mano de ellos. Ahora se va a construir un campo de fútbol de escarabote, de hierba artificial, en torno a unos 800.000 euros, una cosa así. Bueno, una obra que no llevaba incorporada a la luz, me imagino que se lo incorporarán a mayores y va a ir a 1 millón de euros. Vale. Mientras tenemos los dos campos de fútbol de hierba de Vista Alegre. Uno se estuvo jugando casi toda la temporada con un bache que tuvimos que ir a denunciarnos nosotros, y el señor alcalde lo que se le ocurrió decir es que no está asfaltado de todo debajo. Hombre, mire, no sé si está asfaltado, pero por lo menos pregunte a la empresa que lo hizo, que además es de Boiro, si lo había asfaltado todo. Sí que lo había asfaltado, lleva más de 10 años ese campo. Pues bueno, una escorrentía por debajo del asfalto, a veces hay esas cosas, bueno, pues hay que arreglarlas, pero no echarle tal y excusarse, no, es que no, es mentira. Y dice, por desgracia usted miente más que habla, porque estaba asfaltado, pregúntele. Hay un arquitecto que certificó esa obra, pregúntele que le está pagando usted, si es cierto o no es cierto. Bueno, pues ese tipo de cosas. Los pabellones, denunciamos el problema de los pabellones siguen dejados de la mano de Dios, no sé tal. Los colegios, otro tanto de lo mismo. Pero mire, una cosa muy importante, que hablábamos antes de turismo, los parques infantiles. Desde que se ha marchado el Partido Popular, no se ha hecho un nuevo parque infantil nuevo. No se ha hecho ninguno. Ya es difícil, ¿eh? ¿Y el mantenimiento de los que había? Y del mantenimiento de los que había es pésimo, por no decirlo peor. Ya le digo que han desmantelado Un apartado máis e que se nos vai. Política social. Política social. Centro de día, centro de mayores... Centro de día, centro de mayores. Miren. O SAF, supoño que funcionará. Pues bueno, mire, hay una cosa muy importante estos días que es muy importante y ha sido noticia que ha salido que es el centro de mayores, ¿no? El centro de mayores que se quiere construir, la residencia de la tercera edad. Miren, eso es nuestra base y yo lo tengo absolutamente claro. Yo si soy candidato y llego a la alcaldía de Boiro, lo que tengo absolutamente claro que si yo no consigo la residencia de tercera edad no me presentaré a la reelección. Ese es mi compromiso. Queda dito. Queda ahí anotado y para el que le interese que tome nota. Mire, es fundamental. Pero cuando un socialista no quiere hacer nada, monta comités.
o se reúne con asociacións. Bueno, pues es lo que está haciendo o señor Martillo. 6 años después se ha reunido con varias asociaciones de mayores, así para... Vamos a ver si impulsamos la residencia mayor. No, mire, usted lo que tiene que hacer llamando a la puerta. Pero si quiere otro día, que veo que hoy no tenemos tiempo, le explico donde el señor Martiño negoció una residencia de la tercera edad, en el Pazo de Mariñán, en una comida en que eran 3 comensales. Le digo, sé que de esos hasta donde pueda contar. Hasta donde pueda contar. Y se ofreció allí en aquel momento, cuando estábamos en aquella época de la moción de censura, sí, que si no había moción de censura, se construía la residencia de la tercera edad, con dineros de una diputación que pertenece al Concello de Boiro. ¿Vale? Y cuando usted quiera, vengo aquí 10 minutos y le explico con pelos y señales. Incluso le puedo decir de los 3... solo me queda saber exactamente de los 2 que quedan quién pagó. Uno sé que no pagó, los otros 2 no sé quién pagó la comida. Es lo único que me queda por saber. Que es triste y que nos venga a vender ahora que empieza a trabajar. Lo digo, el socialismo cuando no quiere hacer nada monta comités o se reúne con asociaciones. Y esa es la realidad. Señor García, en un minutiño digo que vostede queira como resumen ou como do que eu non lle preguntei ou do que non nos dou tempo a falar, porque temos que rematar, temos que pechar isto nun minuto. Nada, pues nada, moitas gracias. Sobre todo, moitas gracias por haberme invitado. Y a los vecinos de Boiro solo decirles lo siguiente, es decir, que quedan 2 años, que piensen en las próximas elecciones quién tiene un proyecto para Boiro, quién tiene un proyecto serio, quién tiene compromiso serio y quién, sobre todo, que conoce los datos del Concello para, como dice el actual alcalde, crecer, no, para conseguir una vida mejor en Boiro y hacer una vida mejor en Boiro. Es necesaria la residencia de la tercera edad. Yo ya he dicho que mi compromiso y el compromiso del Partido Popular es que la próxima legislatura tiene que ser la de esa residencia. Y ya digo, si yo soy alcalde en Boiro, si esa residencia no está ejecutada en los próximos 4 años, yo nunca me presentaré a la reelección. Lo tengo absolutamente claro. Creo que uno tiene que vestirse por los pies y ser consecuencia con los compromisos que coge delante de sus vecinos. Señor García, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha vindeira ocasión, moitísimas gracias e moi boa noite. Nos vamos. Isto foi todo o que nos deu de sí este martes 10 co señor García, Fernando García, portavoz do Partido Popular no Concello de Boiro, con Iván Puentes, portavoz do Partido Socialista no Concello de Pontevedra, e con Enrique Mallón, secretario xeral de ASIME e director xeral da Feira Tecnolóxica de a próxima fin de semana do 17, 18 e 19 no centro IFEBI de Vigo, no multiusos de IFEBI, donde estarán as empresas e os expositores máis importantes desde o punto de vista tecnolóxico e do metal. A semana que ven volvemos con máis e mellor, se é posible. Moitísimas gracias por estar aí. Moi boa noite, saúdos cordiais. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe. Inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes.
Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es.